Converteranse en campións ou non. O seu obxectivo agora é chegar a bola. O que intentamos é, primeiro, que o pasen ben. Si por encima de pasarlo ben chegan a xogar ben o tenis, ainda mellor para eles, ainda que é un deporte moi difícil. Na Escola Deportiva de Tenis adestran 210 alumnos, dende os 3 aos 76 anos de idade. Llevo en esta escuela un año y me gusta mucho el tenis. Aunque me gusta un poquito más el fútbol, me gusta también bastante el tenis. Os esforzos van dirixidos a potenciar a práctica do deporte con esta base. Educación ante todo. O respeto hacia o compañeiro, eso é fundamental. Os grupos reducidos organízanse segundo o nivel de xogo. Dentro das idades e os niveis hai grupos de todo, desde pequeniños, se che decía ao principio, desde 3, 4 anos, que bueno, que lles fase un poquinho de xogos de coordinación e tal, hasta, bueno, pues ya te digo, nenos que teño que xa se dedican a competir, que bueno, xa teñen un grupiño eles, xa entrenan eles xuntos. Andrés naceu cunha raqueta nas mans a que lle puxo o seu adestrador e pai. Porque juego con papá. Tengo que practicar mucho el saque. Adestran de luns a sábado en horarios compatibles cos libros. Veñen eso, na franja horaria de 5 a 8 da tarde e depois ainda lles queda tempo para facer os deberes. E depois é cando reclutamos un pouco os pais para que veñan a xogar. Yo entreno los lunes y bastante bien con los estudios, porque como es una hora, pues después puedo estudiar. Venga, va, chicos, para dentro. E aquí chega o segundo grupo da tarde e comeza o quecemento. Vale, ahora por la parte de fuera del pie. A continuación, xogos de coordinación para iniciar o adestramento en 2 pistas. Julio, con 9 anos, é dos veteráns da escola. Dejé natación y fútbol porque me iba más al tenis. A hora de decidir cal é o seu tenista favorito, ninguén dubida. Sin duda Djokovic. Mi tenista favorita es Sharapova. Sin duda Rafa Nadal, que es el mejor para mí. Nadal, fijo. Nas pistas municipais adestran a diario 4 clubes lucenses. En Lugo, o tenis é un deporte en auxe.